illa, aquí no porto, maniobrando, potencia. Imos ir aí, aquelo que se ve do outro lado, aí ya ese. Estamos saindo do porto. Se viene ahora. Esa dirección. Son esta pareja de ahí. Grito velocidade. Para aí, esa é a nosa illa onde imos pasar o día. Vou me sentar noutro sitio que está me salpicado. Estamos chegando, baixamos a velocidade. Aí Cortegada cos seus muiños, onde Don Quixote de Cortegada vía xigantes en vez de muiños. Dende a illa decíalle a Sancho de Cortegada: son xigantes. Decía: señor, eu creo que non. Bueno, xa chegamos. Bonito sitio. Que nos deparará o destino? Sobreviviremos aquí máis de 4 horas illados do mundo ou non? Están nos esperando. Os nativos non sai a recibirnos. Bueno, a expedición comeza.